A Comisión de Urbanismo en Pontevedra deu luz verde esta mañá a licencia de Benito Corbal, unha licencia que, segundo a concelleira desta área, vai en prazo e para que deron todas as facilidades posibles para a súa concesión. A aprobar a licencia de obras do edificio Benito Corbal. Licencia que vai en prazo, licencia que para nós era importante tela aprobada canto antes, porque entendemos que é unha obra potente e unha obra significativa para a cidade, polo tanto, dende o Concello, todas as facilidades posibles para a súa concesión. Outro dos asuntos que tamén estivo enriba da mesa nesta comisión foi o polígono do Bao. A concelleira dixo esta mañá que están pendentes dunha autorización comercial que lles teñen que dar dende a Xunta de Galicia. En que punto estamos co ben querido polígono do Bao en Pontevedra? Bueno, estamos pendientes da tramitación da autorización comercial que lle corresponde á Xunta de Galicia. Ben, para dar luz verde a esta autorización comercial, o que se poñen en marcha son as declaracións de impacto ambiental para ter todos os informes necesarios e para poder garantir que estas obras e demais cumplen con todo o disposto en legislación e demais cuestións que afecten a obra. Anabel Gulías tamén dixo que dende o Concello están traballando a favor de que as empresas se poidan instalar na cidade do Lérez co fin de xerar dinamismo comercial.